recén saído do forno. ¡Cuidao! E adicado a todos aqueles que estades a gozar dun mes de agosto máis fresco que a min, comezan as 50 do YouTube de Xullo. 50. Moi boas cosmicoides, benvidos e benvidas a un novo vídeo. Bueno, no día de hoxe, pois, estou aquí. 49. Que pasa, freaks? Oxe, vimos que un capítulo un tanto polémico, xa que o amaredes. 48. Ai, querida idade do pavo. Ui, que non retengo, puta mierda. Loco, no, non reten nada, confirmamos que non reten nada. 46. Benvidos a este novo decote número 254 de hoxe 20. 45. Ao longo dese ano nestas diferentes listaxes das 50 do YouTube. 44. Hoxe vou facer un vídeo para amosar o meu progreso no galego. 43. Se non tens unha familia exércese violencia psicolóxica con todo o amor do mundo, para que aí fora non che pase nada. 42. Aborda un tipo de teatro que estaba a ser esquecido. 41. Cheira, papá, hoxe temos un directo moi especial, moi clásico, moi grecolatino. Hola, no vídeo de hoxe imos preparar granola de chocolate. 40. A ver, os sindicatos realmente, polo menos o noso, teñen unha finalidade política, non? 39. O ano no que naceu a protagonista da nosa historia. Falamos de Nicolás Añón. 38. Mataría a esa peña egocéntrica que só sabe falar de si mesma. Pois eu máis. 37. O berro de Wilhelm é un dos efectos de son máis coñecidos da historia do cine. 36. Xa estás seguro que pasaste un examen psicológico da policía? Pois sí, sí que estou tarao. 35. Eu xa me copiar este maquillaxe de Gigi Hadid, que é moi bonito, pero a mí... 34. Agasallaronme que é este libro. Que é o libro de Tullidos. 33. 32. Boa tarde, Andrés. Imos comezar. 31. Moi boas. Hola, hola. Hola. Que tal? Sorpresa. Hola, camaradas. Hoxe traiovos o meu amigo Jorge, un gay mexicano que se autodenomina Inventada. Explicaranos logo que é. De momento. Así que hoxe imos facer ese vídeo tan fermoso co que nos criticaredes dentro dun tempo. Hola, que tal? Benvidas, benvidos a Recuncho Gamer. Pois estamos hoxe un pouco máis tarde da hora habitual. Aquí. 27. Pois boas. Hoxe imos co un paquetillo roleiros clásico da Fantasy. 27,5 kilómetros. Nunha zona de interese protexido. 25. Para que cada un de vostedes poida ter un pouquiño máis de seguridade. Moi ben. 24. Literatura. E como digo, este no tempo de Follas Novas, que foi no 2015. 23. Vivimos unha das situacións máis tristes no fútbol galego dos últimos anos. 22. Que tal, como estamos? Como van esas vacacións? Nos, fenomenal, acabamos de chegar os dous das Maldivas. 21. Dous irmáns, Baia Luso, Ose, a Illa Lobeira. Bueno, non subín vídeos porque non estuve moi ben de ánimo. Galegos, galegas e xente del mundo. Estaba aquí vendo noticias que levaba un mes e puñeto. 19. Todos os programas de Luar desde o primeiro, no século 19, están ali todos metidos, home. 18. Hoxe estou moi feliz de poder presentarvos un novo proxecto no que levamos xa bastante tempo traballando. 17. Que é a Asociación de Atrofia Medular Espinal. 16. A iniciativa Faino en Galego, para animar aos clubs deportivos galegos a que se comuniquen en galego a través... 15. Hai se que acordar do refrán dos vellos que di: quen vai a sonada non mata caldeirada. 14. Escoitando moitos programas de gurrucho de vodcas, de viaxantas e de fora de mapa, inspírome... 13. Eu quero vos falar de como poñemos un formulario de contacto no noso sitio en Fala. 12. Para rematar o acto, vamos a pedir aos netos dos... Hermana, traiovos un vídeo sobre os diferentes fenómenos astronómicos que imos poder desfrutar. Se hai unha cousa que me salía a min ben nesta vida foron os dentes de leite. O que pasa é que tuve un problema, que me caeron. Comezar a falar sobre lendas, tradicións e moito máis. Oito. Pedriñas,
un novo programa de Gaceta Música TV. No día de hoxe, a cousa vai de metal. Vamos! Sí. Pois, en efecto, o meu cartón de galleguidade. A xente le... Se decía, estamos aquí entre... Sandiase, Allariz. Bueno, estamos aquí. Imos xogar aquí un pouco... Con este... 5. Neste momento estamos nunha viña, nunha zona moi particular, na zona do Morrazo. 3. Pero non din o que están facendo por detrás, que é que están recortando o profesorado, pero a mansalva, eh? 2. Ten que ser aquilo que nos dé un impulso definitivo para recuperar a nosa puxanza económica. E o número 1, eh? Chapo, Josep, non lo tolero, dixo chocamar o corazón. Quedo loco. Ese Casilla non é porteiro ni é nada. E isto foi todo polo mes de xullo. Lembra que podes achegar as canles que coñezas ou que descubras a calquera das nosas redes sociais, tamén ao noso enderezo electrónico e a nosa páxina web aínda en construción. Ai, Tomás, vasme matar. E nada máis, como sempre digo, vémonos noutra e aperta.